Andrés, eres un encargado ahora mismo de limpieza, así que contanos... Empezamos por lo básico, esto. Vale, Para ¿y qué lavar es esto? para lavar los platos. Vale, para... Da como para 3 veces. Hai que mezclar un tercio con o resto de auga. Vale. Isto aquí nesta casa, ca auga que temos, que noutros sitios non se pode diluir tanto dependendo do tipo de auga que ten cada persona. E tamén hai xente que lle añade pois para facer espuma. Para as frutas, esto. Vale, para lavar frutas e verduras, sobre todo as fresas, arándanos que teñen moitísimas sustancias tóxicas, pois para lavala. Exacto, un taponcito destes con auga. Destruyese a veces as fresas. Sí, porque é verdad, as fresas como traen como pois o que lle botan por fora, que non sei que tipo de tóxico é, fan que duren máis. Entonces, tú cando as lavas con isto, como que se poñen malas moitísimo antes, porque lle saca ese tóxico e queda como a fresa ao natural. Multiusos, para todo, en plan, eu que sei, un armario, vale, para os lavabos do baño, bla bla bla, para todo casi. Vale, multiusos para todo, para cristales, para muebles, para tapizados. Isto ven súper concentrado e dá para moitísimo. Este é un bote de 500 mililitros, entonces, un multiusos lixeiro para polvo, muebles e así, pois un taponciño destes en 500 mililitros de... Se o queres con máis poder desengrasante, porque había unha das preguntas que me facíades, era, pero sirve para todo, para o polvo, eso sí, pero para baños, vale, pois para baños ou para limpieza así máis profunda, pois engades 2 tapós en vez de un, aquí, e unhas gotas de limón, un aceite esencial de limón, de Young Living, que desengrasado na medida en que queiras que seña máis desincrustante ou menos, pois podes añadir máis ou menos tapóns. Eu houve nunha ocasión que tuve que usar sin diluir, que xa vos deixarei o vídeo para que vexades a diferencia que sacou. De feito, recordo que foi cando sacamos o forno, toda a suciedade que había detrás, acordaste? E Andrés quería usar os produtos, que ainda tiñamos tóxicos na casa, porque ainda non fixéramos o cambio 100%, e que pasou, acordas? Conta toda a experiencia. Que te puxeis a limpar os produtos tóxicos, pero por que ole tan mal? E tú, que non sale, que non sale. E despois probamos con este, sin diluir, sí, é verdade. Sin diluir e saleu ao momento. É dicir, que non porque señan naturales sin tóxicos vai limpar peor, simplemente botas máis ou menos cantidad. Isto para a bañera, dentro do baño, etc. Vale, scrap. Para a suciedade máis intensa de baño, que era tamén o que me preguntabades, pois este scrap, que é un polvo blanco, váter, pois a bañera, lavabos, é dicir, suciedade que, digas tú, pois con este, que este serviría, pero pois suciedade que é máis incrustada, pois isto, botas aí, deixas actuar e despois limpa. Lavavajillas. Pastillas para lavavajillas, que isto é novedade, é a primeira vez que as probamos, que saliron ahora novas, e contanos a túa opinión. Que necesita brillantado. Os vasos parece... A mí dame igual, pero a xente que jopa está como nos anuncios de lavavajillas que que brilla, por favor! Esto non brilla. Un vaso, como vedes, bueno, parece que está máis brillante do que está, pero... Walker sin publicidade, non bebades. Con que lavas a roupa? Con paciencia. E aparte? Este, para a lavadora. Con este. Este é o detergente, que tamén sin tóxicos. Vale, que sea como este. Que vale para 3. Exacto. Hai que dividir en 3. Dividimos en 3, é dicir, un bote vale para facer 3 botes destes. Isto é moi relativo, porque depende da auga. Que pasa? Tú podes non diluílo e botas menos cantidad de detergente aquí e ir probando. Despois, tema suavizante. Nós non usamos suavizante, porque o suavizante, eu fai moitísimos anos que decidi usalo cando era adolescente, porque dá dos máis tóxico que hai, basicamente, o suavizante dá moitísimos problemas de piel, e, bueno, disruptores endocrinos e todo isto. Entonces, que podedes usar? Que se queredes usar suavizante, vinagre blanco, non suavizante, e podes botar unhas gotas de aceite esencial de purificación, que sei como os olores ou de limón. Para temas suelos, tamén o multiusos, un taponcito no cubo da fregona, e para fregar o suelo, maravilloso. Pois agora vou falarvos do que trae o kit de inicio de limpieza de Young Living de Thieves. Trae o multiusos, que este, como vos decíamos, sirve para todo, o da lavadora, para poñer na lavadora e lavar a roupa sin tóxicos. O de fregar os platos, que tamén, dependendo da auga, podese diluir. Limpieza máis incrustada, máis profunda, grasa e demais, este o scrap, que é como polvo, para botar, deixas que actúe e despois limpas. Vale, que máis trae? Trae o xabón de maos de Thieves, que este sí que é o de Thieves, está ainda sin abrir, que trae o push e sale en espuma, é un olor riquísimo. Trae unha pastilla de xabón, non esta, pero que ahora mismo non a teño, unha pastilla de xabón, tamén de Thieves, vale? Da mesma gama Thieves de limpieza, pois que sirve pois para, se lavas algo a mao, pois para lavar a man, para lavar as propias mans, para, é dicir, é unha pastilla de xabón multiusos tamén, que sirve para moitísimas cousas. E despois trae 3 aceites esenciais, que trae limón, para o tema, pois eso, acción desengrasante, que podes añadir no multiusos, ou se tes pegamento ou algo e non sale, botas unhas gotas de limón e vai estupendo. Tamén Thieves, que a gama de limpieza chamase Thieves porque leva aceite esencial de Thieves, porque vai tamén moi ben se queres potenciar pois esa acción de limpeza o Thieves. E Puri, que tamén se serviría, cando por exemplo, se te faz suavizante con vinagre, pois botas unhas gotas de Puri. Puri literalmente cómese os olores, podes ter un spray de Puri, se tes difusor, pois poñer en difusor para cando cociñas por peixo ou que seña, pois para todo ese tema olores, e trae eso, estes 3 aceites. E ademais trae unha guía sobre o kit. Isto é un kit super completo. Eu non comprei polo kit, é dicir, eu fui un pouco a pouco facéndome cos diferentes produtos. Eu estou encantada con todos, xa non me teño que preocupar de estar lendo ingredientes no supermercado. Estou super tranquila, tanto para nós, como para a Peque, como para o Cam. É unha gama maravillosa,
vamos, eu estou enamorada. Calquer duda que teñades ou algo, escribídeme por aquí ou por privado. Intentamos explicar o máximo posible, pero a mellor se nos olvidaron cousas, entonces eso, non vos quededes con ninguna dúbida. E nada máis, espero que vos servira. Moitísimas gracias.